1:05 da tarde aquí nos Estados Unidos, en Jackson, Tennessee. Son Antón García Fernández. Dou a benvida a unha nova emisión en directo do Bar Celeste. Volta ao Bar Celeste despois deste descanso de verán no que non fixemos emisións, ningún tipo de programa. En Vigo neste sintre son as 8:05, así que é momento de comezar unha nova tempada do Bar Celeste. Tempada, se non me trabuco, número 9. Levamos xa 9 anos pois entre os vídeos grabados e os directos. Bueno, esta tempada vai ser interesante, moito que comentar, cun Celta que volta a Europa, cun Celta que non puido xogar o primeiro partido de Liga na primeira xornada, que ten que xogalo este xoves, que comezou o primeiro partido na segunda xornada e que non foi quen de marcar ningún gol en Valencia e despois dun partido, bueno, un pouco aburrido dende o meu punto de vista, o Celta conseguiu o seu primeiro punto nesta tempada 2026-2027 e para comentar este partido e a actualidade do Celta nestes máis ou menos 80-90 minutos que temos por diante, teño outro lado da liña en Vigo, preto do Estadio Municipal de Balaídos, o meu bo amigo e cofundador do bar, Fernando Rodríguez. ¿Qué tal, Fernando? ¿Qué tal, Antón? Buenas tardes y bueno, bienvenidos a todos nuestros seguidores que cada vez son más a esta nueva temporada del Bar Celeste con nueva imagen y un equipo que, bueno, no es tan nuevo, que luego iremos comentando algunos cambios que ha habido, que se mantiene la base y que se mantiene un poco el estilo, aunque el otro día faltó un poco de mordiente, pero bueno, las cosas han empezado de una manera normal, yo diría, luego analizamos más. Sí, moitos partidos en pouco tempo. Un saúdo tamén para Beretiño, que xa está por aí no chat. Tedes o chat aberto para comentar, matizar, facer preguntas, todo o que desexedes. E tamén en Vigo está xa preparada a nosa amiga Susi Bugallo. Que tal, Susi? Hola, Antón, hola, Fer. Bueno, hola a todos os ouvintes do Bar Celeste. Aquí estamos de novo, con moitas ganas de voltar para falar do noso Celtiña. Bueno, agardando o resto de convidados para arrincar isto xa canto antes. Pois sí, imos arrincar xa este programa tamén en Galiza, neste caso non en Madrid, está o noso amigo Martín González. Que tal, Martín? Benvido ao Bar Celeste. Que tal, rapazada? Que tal, os ointes? Nada, a verdade, un pouco na liña do que dixo Fer antes, quedeime con ganas de máis, foi como un aperitivo, unha sopa un pouco insulsa, pero son positivo coa tempada en xeral, e sei que, bueno, é o primeiro punto de moitos, con ganas de ver o equipo, con ganas de ver o Fortuna, que tamén está no fútbol profesional, o cal quer dicir que vai ser unha tempada ilusionante. E, ademais, Martín, penso que Susi e Fer estiveron no partido do Fortuna e, mal e o mal tempo, pois deberon gozar tanto como a nós na distancia. E falábamos onte porque estivemos despois do partido comentando, dicíalle eu a Fer que o meu compañeiro do lado dicía, isto non é a Liga Hypermotion, é hipertensión, dicía, é a Liga Hipertensión, porque a segunda metade do Fortuna foi unha tolemia. Sí, sí. Dende logo, unha moi boa cousa que o Celta Fortuna estea na segunda división. Foi un partido histórico, a volta, bueno, non a volta, a chegada por primeira vez do Fortuna a segunda división e partido en Balaídos, 2 partidos, non hai derrotas polo de agora do Celta Fortuna. E en Suecia xa está preparado tamén o noso amigo Cumbias, Joaquín. Que tal, Joaquín? Como vai todo? A ver, semella que non se escoita. Agora sí. Agora. Sí. Hola, que tal? Pois nun verao especial, un pouco saturado de fútbol, porque vin, en fondo, dos que vin todos os partidos que puiden do Mundial, e agora, pois, con moita motivación para ver a Liga, e cando poido, pois, algo de Premier e outras ligas, pero ben, contento. A verdade é que o primeiro partido non foi ninguna maravilla, pero con moitas ganas de ver este equipo. Quería aproveitar esta primeira intervención no Bar na temporada 26-27 para, bueno, de aquí felicitar a Borja Iglesias por ser campeón do mundo de fútbol. Sí, por supuesto. Que bueno. Ahí estamos. Un aplauso
Para Borja Iglesias, evidentemente, cando un xogador non xoga moitos minutos nunha Copa do Mundo, non significa que sexa menos campeón do mundo que a outros, simplemente estaba aí por se o precisaba. En algúns minutos pois sí que se precisou a Borja, e ademais tivo moita presenza fora do terreo de xogo e no vestiario, e iso tamén é importante nunha competición como esa. Así que, totalmente de acordo, Joaquín. Hai que dar os parabéns a Borja Iglesias e, bueno, agardar que esta tempada de Borja pois sexa ao menos tan boa como a anterior. Rápidamente un saúdo tamén para Borja, que di que é a primeira vez que ve o programa en directo, e, bueno, pois aquí estamos para comentar ese Valencia 0, Celta 0, ainda non temos goles do Celta na tempada, pero que sacades dese primeiro partido? Probablemente non hai moito que se pode sacar, pero algunhas cousas positivas e outras menos positivas que se vos ocorran despois de ter visto ese Valencia-Celta. Bueno, a ver, yo creo que es verdad que evidentemente el equipo no está al 100%, pero dentro de eso, como yo decía al principio, la plantilla no ha cambiado radicalmente, es decir, hay una base y la base, aparte de la plantilla, hay una base de la idea, ¿no? Y esa idea, más allá de que, bueno, pues el pasado fin de semana pudimos tener un poco más de protagonismo, a mí también me hubiera gustado un partido más atractivo, pero para ser el primero, bueno, me pareció un empate justo, creo que realmente hubo ocasiones para los dos equipos. Más o menos, es verdad que el Valencia tuvo una o dos claras. Entonces, bueno, yo si tengo que poner un pero sería al nivel defensivo. A nivel ofensivo, bueno, pues evidentemente se pueden crear más ocasiones. No hay que olvidar que estábamos jugando en Valencia, que entiendo que vale, que el Valencia no está en su mejor momento, pero puntual en Valencia, de entrada, me parece una buena noticia. No hay que olvidar nunca, aunque nos esté yendo muy bien ahora, de dónde se viene, ¿no? Y el objetivo que siempre pone Claudio. Y dentro de eso, y que el estilo está siendo el mismo y que las ideas son las mismas, pues yo como peros voy a poner el nivel defensivo. Es decir, vi cierta relajación a nivel defensivo y vi mucha soltura, como suele haber ya a nivel ofensivo, ¿no? Faltan piezas por entrar. Y de hecho está llegando alguna que otra que está pidiendo Claudio. Pero, vamos, daría un aprobado bastante holgado al estreno, ¿no? Y la parte, digamos, que resta es el nivel defensivo, la excesiva relajación, no sé por qué a nivel defensivo. Y, bueno, esa relajación lleva a veces a dar demasiados pases en horizontal en la última línea, cuando eso es un pecado mortal, cuando el rival pues tiene cierta presión, ¿no? O te presiona de alguna manera. Es el único pero que pondría. El resto es ir puliendo, ¿no? Por ejemplo, luego hablaremos de jugadores, ¿no? Yo creo que Febas nos va a dar mucho en esta temporada, pero en general contento por eso, porque dentro de ser el primer partido, el escenario no era un escenario cualquiera, y el Celta, bueno, pues creo que estuvo a un nivel aceptable dentro de eso, de lo que se puede corregir. Sí, eu de feito engadiría que é verdade que algunha peza defensiva quizáis foi mellorable, pero con todo, primeira portería 0. Sei que a mesó que a tempada pasada tardamos moito en acadar a primeira portería 0, non sei se foi xa en novembro ou decembro. A mí sí que algúns dos xogadores que máis me gustaron outro día eran na parcela defensiva. Marcos Alonso quizáis sería o meu MVP, gustoume moitísimo como saiu o partido, incorporouse en ataque, de feito a oportunidade máis clara que tivemos estivo nas súas botas. Tamén outra de Javi Rodríguez, que tamén me gustou moito. A min faltoume, sei que algo de pólvora na parte de arriba, xogamos moito a colgar balóns ao espacio, sobre todo a Junts, quero recordar, a Jutgla. Non foron quenes de crear oportunidades moi claras. Mas, bueno, é un partido medio pretempada. É normal que moitos equipos de primeira división ainda non estén ao 100%. Creo que vense de anunciar a lesión de Borja Iglesias, desgraciadamente, para uns cantos partidos, non sei para canto ten, pero íanos vir ben, a verdade, íanos vir ben. Por esa parte estou un pelín preocupado, pero na liña da tempada pasada, a verdade, pareceume un equipo sólido. Gústame moitísimo a dupla Román Febas, que caiu de pé. A ver se eu creo que vai ser a dupla titular.
creo que Ilaix vai ser claramente o terceiro na rotación. E a ver... Non creo que siga, non creo que siga, pero... Bueno, se segue, iso está claro, se non segue. creo. Que nunca se sabe estes últimos días de mercado, Nunca desde se sabe. logo Celta está buscando unha venda. Sesa él, sesa Rueda, pero a ver que pasa. Dende logo teño claro que Febas Román non se toca, polo menos de momento. Sí, eu coincido bastante co que estaban a dicir Fer e máis Martín. Pasa que eu vexo, para ser o primeiro partido, pensando en como comezamos o inicio de outras tempadas, vexo bastantes cousas positivas. Creo que ver a un Celta, que, como di Martín, que mantén primeira portería a cero, positivísimo, sabendo as dificultades que tivemos en defensa en moitos momentos. Eu en defensa sí que vi un equipo bastante solvente, bastante sólido, a pesar dos erros que se cometeron, e si de algunha chegada con perigo do Valencia, pero na liña do que dicía Martín tamén, a min faltábame ofensivamente tamén un poquinho máis de chegada, máis de non tivemos, quitando eso, algunha ocasión esa ocasión de Marcos Alonso, por exemplo, non tivemos chegadas moi claras, creamos perigo, pero sí que, bueno, é un equipo que está a rodar todavía, pero sí que a min houve bastantes cousas que me gustaron. A volta de Román, para mí é unha das mellores noticias de lo recuperado de novo, o que o botamos de menos a tempada pasada, coa lesión. Aleix Febas, do mellorciño, que vin no partido do outro día, a min gustoume moito, promete un bo reforzo nese medio campo que xa viñamos pedindo. Teño ganas de ver as novas incorporacións, ver que oportunidades se lles vai dar aos rapaces da canteira, ver que foi a Hugo González o que se lle fixo a ficha do primeiro equipo. Sí. Sí, verdade. Pois teño ganas de verlo disfrutar de minutos tamén. Bueno, ilusionada, moi ilusionada neste inicio de tempada. Sobre todo, quería ver un Celta que recoñecese no campo, e creo que hai moito que traballar, moito que mellorar, pero bueno, que con ese comezo aparte, co aprazamento das Asuna, ese comezo xa raruno de inicio, gracias ao noso amigo Tebas, que caenos agora máis partidos dos que quixéramos en pouquiños días, pero bueno, moito máis positivo que negativo no partido, a pesar de non ser probablemente o mellor partido que vayamos ver nesta tempada. Sí, pareceme un partido bastante típico de ser primeiro partido da tempada, porque realmente, aunque fose a segunda xornada, pois era o primeiro partido. Para min o máis positivo é que o Celta foi quen de mover bastante mellor o balón co Valencia. Sí é certo, como di Fernando, que houve erros de defensa que poderían ter causado problemas serios, pero sí é ás veces difícil xogar nunha situación, mesmo por moi ben que movas o balón, nunha situación na que pois o rival teña 5 defensas aí atrás, non, pechando prácticamente todas as opcións e os espazos, e iso máis ou menos foi o que fixo o Valencia en defensa. O Celta faltoulle, sí, un pouco máis de mordente arriba, aproveitar algunha das ocasións que houbo, pero, bueno, tendo en conta que isto ven de comezar, pois comezar cunha portería cero, comezar cun punto fora da casa, pois non está mal, non? Agora, evidentemente, pois haberá 2 partidos seguidos na casa, un o xoves e outro na fin de semana, o domingo, se non me trabuco, creo que é domingo, non? E, bueno, pois, verse se na casa, pois o Celta pode comezar a sumar algúns 3 puntos para refrendar un pouco ese punto acadado fora. Joaquín, como viches ti o partido? Partido moi sen máis, tanto a mí decepcionoume máis quizás sei que este é o Bar Celeste, non é o Bar Mestalla, pero a mí o Valencia que desastre. Qué mal. O nivel de equipo da Liga, lo decimos todos os anos, pero que decepción. Quero dicir unha cousa. O Celta, dentro do que cabe, que foi un partido sen máis e tal, como comentáis, Miguel Román e Febas de unha sensación boa, e creo que os puntos, non sei,
quizás non sei o máis objetivo, pero creo que o Celta mereceu máis que o Valencia, que non tivo un pouco por los nosos erros e xa está, non sei, moi decepcionante o partido, moi aburrido, pero bueno, ali estamos, teremos que ver coas novas incorporacións. Eu no partido deste fin de semana eu botei de menos a Mingueza, que bueno, que era un xogador que cando o partido estaba así sacaba con pase ou tal, porque non vin desborde, non vin capacidade de filtrar un pase, non sei, non... Un pouco, deixoume un pelín frío, pero claro, temos que ser realistas e pensar que Valencia, pois, en casa, a pesar de que, como sabemos todos, non é o bueno equipo que era fai 10 anos, é un equipo que ao final da Liga pois competirá co Celta polos postos, non sei se europeos, pero dentro do top 10 ou 12 da Liga, que para min é o objetivo destes dous equipos. Pero bueno, un pouquinho máis que comentar. O Celta un pelín mellor que o Valencia, un partido case para probar ese novo mediocampo, para ver como estaban os xogadores despois do verán. Bueno, eu esperaba un pelín máis, pero non estou asustado nin triste por un empate a 0 en Mestalla, que é un puntiño que non está mal. Voltamos a ver a Miguel Román, Joel Lago no centro da defensa, aparece Febas por primeira vez na Liga co Celta e volta Javi Galán. Quero preguntarvos un pouco por Galán. Para min Galán é unha boa incorporación. A min gústame voltar a ver a Javi Galán no Celta esta tempada. Non sei que expectativas tendes vos sobre este xogador, que a mí me gustaba, que eu non quería que marchase e agora, pois, volta uns anos despois. Bueno, antes de hablar de Galán... Sí, Fer, vou rápido, se queres, sí. Non me disgusta a fichase, creo que unha fichase, bueno, lógica conservadora de Asenda, pero, bueno, tampouco me pareceu que estivese hiperacoplado ao equipo de momento. Nin pola banda de Junts Carreira me gustou moito como se compenetraron, nin pola esquerda me chegou de entrar moi ben Galán. Para min Galán é un ferrote defensivo, polo menos na época que estivo aquí no Celta. Se lle daba moitísimo a pelota porque era casi a única maneira de superar liñas naquel Celta de Coudet, polo que me lembro. Outro día, bueno, viña de lesión, de feito a min estranoume moitísimo velo no 11, tanto a él como a Junts non me esperaba para nada, esperaba un Carreira Rueda de manual, catedrático. Non me chegou a disgustar, pero tampouco pareceume moi excelso. Creo que lle falta un pouco de acoplarse no equipo, pero tampouco me desagradou, quero dicir, non foi un debut horrible. Para min un pouco sen máis, a verdade. No, iba a decir antes de hablar de Javi Galán, que fijaros en qué poco tiempo ha cambiado las cosas, que ahora ya empatar en Valencia nos parece ya casi como hasta, entre comillas, criticable, ¿eh? O sea, hace 2 o 3 años empatar en Valencia era la pera y hoy en día ya decimos, bueno, había que haber ganado en Valencia, ¿no? Eso por un lado. Y luego, hablando de Javi Galán, yo espero que con la edad haya... Es verdad que, bueno, las características que tiene no las voy a descubrir yo ahora, ¿no? Buen regateador, intenso, etcétera. Lo que no hacía bien cuando estaba en el centro era tomar decisiones en momentos clave adecuadas, ¿no? Pues hablo, por ejemplo, de excederse en los regates varias veces, ¿no? Ese tipo de cosas, de no dar el balón cuando ya has hecho tu regate y tienes que dar el balón. Es decir, al final el regate tiene un fin, ¿no? Que es sacarte a un jugador de encima, ¿no? O a 2 como mucho, ¿no? Entonces, bueno, una vez haces eso, da un pase porque lo que has hecho ya es sumar. Es decir, si sigues regateando es posible que todo lo que has hecho se vaya abajo, todo el trabajo que has hecho se vaya abajo. Yo creo que ahí espero, no sé si ha aprendido, pero no, espero que haya mejorado Javi Galán, porque el resto lo tiene. Es decir, la velocidad, no creo, Entonces, al final, lo que yo espero es eso, que en la toma de decisiones pues haya mejorado. Bueno, é un perfil moito máis defensivo que podía ter Mingueza, en punto de comparación. Eu, de momento, necesito ver os máis partidos. Eu esperaba Javi Rueda, Carreira no campo de inicio. Non sorprendeume ver a Galán de inicio,
non me disgustou, pero bueno, quedei un pouco tamén sen máis. Creo que todavía ten moito que amosar e creo que sí que pode dar moita solidez abaixo en defensa. Non sei, haberá que ver como se adapta o esquema de Claudio, porque sabemos que con Claudio os carrileiros esas subidas por banda teñen parece que os gatos están a invadir o Bar Celeste. Pero sí, estou un pouco a expectativa a ver que pasa con Galán nese sentido, porque bueno, é un estilo completamente diferente o que viña facendo no seu equipo anterior. Entón, bueno, haberá que ver como evoluciona isto. A pregunta é quen é Javi Galán en 2026? Porque xa marchou fai uns anos do Celta e o paso por Atlético de Madrid non foi bo, Bueno, xogar co Cholo non é xogar con Claudio. Xogaba co Cholo. En Champions quedou moi evidenciado que non era o seu nivel. Quedou moi sinalado en moitos partidos de Champions Javi Galán. Pero bueno, para nivel Celta, decían por ali Javi Galán en nivel europeo, quizáis Conference ou Europa League, pero en Champions quedou moi por debaixo do nivel dos extremos. Eu creo Champions, Javi Galán. Sí, bueno, pero xogaba no Atlético de Madrid, Fer. Sí. O Madrid o equipo Champions. Porque el Atlético decidió ficharlo, pero no sé quién creía que se llevaba. Claro. Pues o Atlético de Madrid pensaría, pero non sei. Quedou demostrado que non era. Pero, bueno, eu estou contento coa súa volta. A min é un xogador que me gustaba moito, deume mágoa cando marchou, outros tantos dos que marchan ao Atlético e non lles vai ben, do Celta. Eso teño a dúbida de que nivel pode dar en 2026 Javi Galán, porque cando marchou do Celta, quero lembrar que era un dos xogadores da Liga que máis regateaba. E o regate, moita explosividade, moito físico. Era segundo ou terceiro que máis regateaba, pareceme. Sempre lle dábamos a pelota. Claro, pero a eso era o único que corría a línea de fondo. Es una estadística que a mí, entre comillas, me da un poco igual. O sea, quiero decir, vale, es el que más regatea. ¿Y qué? Vamos a ver qué nos da. Pues que en un equipo como Celta, que non vai sobrado de xogadores que gañen ventaxas, un xogador que teña regate pola banda, nun plantexamento como de Claudio, pode dar moita ventaxa ao equipo. Claro, se Javi Galán vai ser aquí un equipo que tenta tocar o balón, mover con rapidez, tal. Claro, se Javi Galán un pase, pues, marcha do seu par, terá que ver o que está cubrindo a Suedber ou Hugo Álvarez, o que sexa, e xeran as ventaxas con iso. Claro, tamén é certo, que entendo ao punto de Fer de que un lateral, pues, que defenda, ¿no? O primeiro que defenda e despois xa veremos. Pero bueno, no esquema de Claudio creo que encaixa moi ben. Se fose o Claudio o Javi Galán de 2021, pois sería un encaixe perfecto. Pero eu estou un pouco dubitativo co Javi Galán de 2026, pero bueno, que é un tipo que estou contento. A verdade, Joaquín, teño máis que polo tema físico, que creo que o tío é un camión. O físico de Galán pareceme do mellor da Liga, que ten uns 30-31, creo que para o contrato que ten ainda lle vai durar. Pareceme, non sei se o dixera Fer ou Susi, que un pouco sota cabalo rei, e Galán, polo menos na primeira tempada do Celta, sempre tendía a facer as mesmas xogadas. E, por exemplo, Carreira pareceme inteligentísimo como a carrileiro. É un xogador moi profundo, que a vez entende moi ben o xogo, compenétrase moi ben cos compañeiros, sabe onde estar. E por esa parte máis que me dá medo Galán, que non se xa capaz de acoplarse tan en profundidade no sistema de Claudio, pero bueno, haberá que velo. Dende logo, se non perdemos a rueda no mercado, toco madeira, temos variedade de perfis. Sí, porque a mí parece a mí non me disgustaba para nada Galán no Celta, pero sí que penso que un pouco iso, ese tipo de xogador que marchaba en regate, pero marchaba por velocidade. Non tiña todos os recursos dos que dispón Carreira, que tamén eu coincido con Martín. A min gustame moitísimo Carreira, parece un tipo inteligentísimo que aparte que aporta en moitísimos ámbitos diferentes no campo, non só en ataque, non só en defensa. No caso de Javi Galán haberá que ver, creo que se lle falla
o físico, que esperemos que non, que eu penso que tamén é un tipo que normalmente destaca precisamente por iso, pero creo que é un xogador que se en algún momento lle falla o físico, vaise ver moi mermada a súa capacidade no campo e o que pode aportar, porque ao final a súa capacidade de desborde depende totalmente diso. Sí, a mí pareceme que é certo o que di en absoluto. Galán perfil 100% de Claudio Giraldez. A mí sí que me parece que é así. E precisamente por eso dame un pouco mágoa que non estivese Galán nun equipo de Giraldez, porque sí que penso que pode aportar moito. Como, por certo, tamén penso que pode aportar moito Joel Lago. O que pasa é que, bueno, é un xogador bastante novo, que ten que tranquilizarse, que penso que coa experiencia pode ir gañando iso, non? Pero a min realmente non me disgustou Joel Lago neste primeiro partido. De feito, para min está entre os mellores do encontro xunto con Marcos Alonso. Isto quero dicir que, bueno, pois se a defensa do Celta é quen de ser o máis forte posible esta tempada, nunha tempada ademais que vai ser pois de moita exixencia por 3 competicións de novo, agardando que o Celta poda chegar máis lonxe que o ano pasado na Copa, pois pode ser algo importante. Algún xogador ou algúns xogadores en particular que destacaríades despois deste primeiro partido ou ainda é demasiado pronto para facer iso? Yo coincido contigo en Marcos Alonso. Además, hay algo que me sorprende, ¿no? Con la edad que tiene, de qué manera llega al final del partido. O sea, llega al final del partido con energía de sobra para incorporarse al ataque. O sea, me parece que no sé de dónde saca tanta gasolina, ¿no? Entonces yo lo pondría bastante por delante de Joel Lago, que, ojo, que tuvo el otro día una acción en la que demuestra que todavía tiene que pulir esa intensidad. No está bien que es un defensa sea intenso, pero hay que medirse también, ¿no? Y tuvo una acción que recordó un poco al Joel Lago de los inicios con el Celta de los mayores, ¿no? Entonces, bueno, no creo que sea comparable el partido que hizo Marcos Alonso con el de Joel Lago. No, bueno, eu non dicía que fuese comparable, simplemente son dos xogadores que me gustaron no partido. Sí, pero bueno, Marcos yo creo que está muy por encima, sobre todo por eso, ¿no? Que con la edad que tiene, cómo acabó el partido, ¿no? Estamos hablando de dos jugadores que se llevan, creo que 10 años de diferencia, una cosa así, y Marcos realmente, más allá de la técnica, el físico, hablando de físico, bueno, pues lo que aguantó, ¿no? Entonces, bueno, buen inicio de Marcos Alonso, que el año pasado creo que no había estado a ese nivel al principio de Liga. Y realmente, pues destacaría un poco a Febas también, ¿no? Hablando de nombres propios. Parece que, bueno, que está más que adaptado. Y poco más, ¿no? Arriba, pues me quedé también con las ganas de ver a Hugo González. Así que, bueno, habrá que esperar a las próximas jornadas que vienen bastante juntas a ver si puede participar algo ya. Eu non entendín a falta de minutos de Hugo González. Por lo menos na miña contorna estábamos coas manos na cabeza case, en plan, non entendemos que non xogara, sendo o máis destacado a pretempada. Creo que tampouco tivo molestias de ningún tipo. Quizáis a lectura do partido de Claudio na segunda parte foi distinta, por eso meteu a Pablo Durán, que ao final non lle resultou tan ben. Pero pareceume unha mágoa. Creo que se buscásemos un pouco máis a victoria ao final, porque notouse do minuto 80 algo ata o final, comezamos a chuchar máis. Dicía Joaquín que quizáis non é que merecemos ganar, pero entre o empate e a victoria merecemos máis nós ca o Valencia. Eu o teño claro. Sí. E que se chegamos a ir con un pouco máis de gasolina, poderíamos ter levado os puntos. Creo que Hugo González está tocado por unha varita agora mesmo. Non sei, fíxoseme raro. A Giraldez gustalle máis Pablo Durán que a maioría da xente. Eu creo que foi un pouco por xerarquía de equipo, pero non sei. Tamén deume mágoa non poder ver o debut oficial de Hugo. Por cierto, que acaban de anunciar, sí. Perdona Joaquín, acaban de anunciar a Drew Edge como fichaje oficial ya. ¿Sí? Sí. Alguén o comentaba no chat. Sí, dicía Rubén, penso que dicía Rubén. No FIFA de Bo, eso como... No FIFA de Bo. Y Brian Zaragoza también, es bueno el FIFA. Sí. No FIFA era...
Penso que era Rubén Lomba que dicía que íamos ter anuncio. É certo, bueno, isto lévame a preguntarvos tamén polos movimentos do mercado do Celta neste verán, non? Sobre o partido non hai moito máis que comentar sobre o partido fronte ao Valencia, pero penso que cando quedan uns días ainda por cerrar para cerrar o mercado, pois gustaríame saber algunhas das vosas impresións polo de agora con eses movimentos ou sobre eses movimentos no mercado de fichaxes do Celta este verán e se ainda agardades máis movimentos, claro, porque ainda queda un chisco de tempo. Bueno, faltaba este que acabamos de anunciar, ¿no? O xogador de ataque que soaron, estiveron por aí falando de Ceballos, do Boca Juniors, estiveron falando tamén de Sigankov, do Girona, cando parecía que estaba case feito co xogador ucraino, pois chegou o reforzo de Driouech, que ven do PSV Eindhoven. A verdade é que non, quizáis vi algún partido seu en Champions ou tal, pero non un xogador que teña controlado, pero bueno, eu creo que fai falta reforzar un pouco esa liña de ataque porque, bueno, o vimos contra Valencia, van a ser 3 competicións, como ben decías, Antón. Contra Valencia, pois, se o Álvarez non ten o día, mas o se Suelver está nunha desas fases da tempada en que pois en lugar de valer 70 millóns parece que vale 70 euros. Pois pois necesitamos alguén fiable que aporte cifras goleadoras, porque o xogador do que dependemos todos estes anos, pois Iago Aspas, estou falando del, na súa derradeira tempada, seguro que ten algunha xogada máxica guardada, pero non podemos depender de Iago Aspas para facer goles e asistencias. Pois un xogador en ataque creo que era necesario para competir de verdade en 3 competicións, como que é o objetivo da tempada. Eu penso que esta tempada, en canto a reforzos, polo menos melloramos o que se fixo a tempada pasada. Hai un reforzo por liña do campo, polo menos, con esta chegada para reforzar o ataque. E, bueno, ao final sobrar non sobra ninguén, porque con 3 competicións tamén é certo que o ter o Celta Fortuna xogando en Liga Profesional, xogando en Segunda, vai nos vir de perlas, porque non é o mesmo ter os rapaces aos que podes tirar para contar con eles e convocalos para co primeiro equipo, non é o mesmo telos rodando en Segunda B que en Segunda División. Entón, bueno, penso que ¿Cómo? Ah, sí, pero está confirmado, porque pero bueno, non está ainda confirmado. Non está ao 100% confirmado, pero vale, porque lin unha confirmación, pero nunha destas contas en Twitter que non sabes a fiabilidade que pode ter, entón dábano como seguro, pero claro, non sei ata que punto o Celta sí que non confirmou. Non está anunciado, pero que dicir que o que dis, que como estamos en segunda o filial, permítenos facer ese tipo de operacións. Exacto. E de outrora, quizáis non teñan máis risco, non eran posibles. Pero chegaría para o filial, non? Baixete. Sí, con ficha para Fortuna. Chegaría para o filial. Claro, entón aí é onde eu digo que cando se falaba o ano pasado, mesmo no programa falábamos disto, sobre se era algo idóneo ou non que o Fortuna subise a segunda división, esta é unha das razóns de que sexa algo moi positivo, non simplemente esta historia de que sexa algo histórico, de que entre probablemente máis cartos nas arcas do clube, pero ademais diso, temos esta posibilidade de contar cun equipo competitivo, ademais, como se puido ver no partido de onte, fronte ao Andorra, na casa, penso que é unha razón para que moitos xogadores ou algúns xogadores teñan interese por vir ao Celta. Para min está claro que o Fortuna en segunda división xa se mantén, pois ainda mellor, pero aunque sexa só unha tempada, que non ten por que ser só unha, pero se fose só unha tempada, segue a ser, penso, é unha cousa moi positiva, non?
Sí, a ver, yo un poco volviendo al mercado que no había valorado, me parece que aunque es verdad que la velocidad de este mercado no fue la del mercado anterior, en parte por el Mundial, ya lo había advertido Marco Garcés, creo que tampoco ningún otro equipo, digamos, que pelee por lo que pelea el Celta, tampoco nos sacó tanta diferencia en cuanto al número de operaciones y la velocidad con la que las hizo, pero el Celta está cubriendo las posiciones que Claudio está pidiendo y de momento no se ha ido nadie importante. Claro que de aquí al final de agosto puede haber algún movimiento, digamos, que nos reste potencial. Entiendo que el Celta está preparado para ese golpe si es que llega. Lo ideal sería que no llegara. Y un poco extraño el caso de Moriba, ¿no? Que lo quería comentar. Un jugador por el que el año pasado se hizo un gran esfuerzo. Y claro, el segundo año de Moriba realmente es cuando Moriba explota realmente y realmente mantiene una regularidad que lo convirtió en uno de los mejores. Y claro, no se entiende muy bien a veces esos rumores de que el Celta está intentando que le llegue una oferta buena por Moriba, ¿no? Es decir, al final uno piensa ya hasta que Moriba a lo mejor firmó ese contrato con la promesa oculta de que el segundo año le dejasen ir, etcétera, ¿no? O sea, y bueno, esas faltas de las que hablan de disciplina de Moriba, por las que no fue convocado en algún momento en la pretemporada, te llevan a pensar que a lo mejor pues Moriba firmó el año pasado con la idea de que le dejasen salir ahora o le facilitasen la salida si la cosa iba bien. Entonces, bueno, espero que no se vaya, yo espero que se quede y espero que se quede queriendo quedarse. Lo decía el otro día en un chat privado que tenemos. Lo ideal es eso, es decir, yo prefiero un jugador peor, pero que quiera quedarse, a Moriba, con lo que sabemos que es, que no quiere quedarse. Por muchas cosas, por el ambiente en el vestuario, que luego se nota en el campo, por todo, ¿no? Es decir, el ambiente tan bueno que tiene el Celta ahora, gracias en parte a Claudio, a jugadores como Borja, que lo vuelvo a poner en valor, ¿no? No solamente por lo futbolístico, sino por lo humano. Entonces, esos valores yo creo que están por encima de que juegues peor o mejor. Entonces, si alguien no quiere estar, me da igual que sea el número uno de la plantilla, que no esté. O sea, yo en ese caso, ahora, claro, que te quiten un jugador muy valioso cuando faltan 3 días para cerrar el mercado, 2 o 1, evidentemente, si pasa, pues el Celta tiene que estar preparado. Claudio ya lo lleva advirtiendo días, ¿no? Que su miedo es ese, que este mercado se acelera al final. Eu creo que, por exemplo, que no caso de Ilaix sí que o Celta perde calidade no plantel, pero que é unha saída que tanto o club como o xogador contaban con el, que creo eu, que non é unha saída como Rueda, que Rueda sería máis inesperado, deixaría un pouco máis tocado o equipo, non porque Rueda ser un mellor xogador que Ilaix, senón porque eu creo que dende que se firmou ese contrato o ano pasado, a idea dos xogadores do Celta, eso, o Linsá, pois eso, cando se firmou o ano pasado, que a idea era de valorizar o xogador e darlle saída este verano. Claro, porque además Joaquín, se non sabe Moriba, cal é esa venda importante do Celta este verán, porque xeralmente o Celta está a vender un xogador importante por un certo número de cartos importante prácticamente cada tempada, non? Entón eu penso que Moriba era o candidato a iso. Di por aquí Gunter que non souberon vender a Moriba, non sei exactamente ao que se refire especificamente con iso, pero está claro que o Celta dende hai moito tempo quere que Moriba saia e poder así percibir un certo número de cartos que xeralmente percibe cada ano, non? Sí, non sei ata que punto é necesario co famoso fair play financiero. Tampouco parece que o Celta vai a venderlo pola primeira oferta. Non sei, o Celta decían que esperaba unha oferta entre 15 e 20 millóns por Ilaix Moriba, que esa oferta chegou, pero que era de un clube que non motivaba ou non convencía o xogador. Se non lembro mal, chegou unha oferta de un clube italiano, o Ilaix quería ir a Turquía a xogar, bueno, uns líos. Parece que agora, pois, como di Fer, o importante é que se un xogador non quere estar, pois ten que encontrarse o xeito de atopar unha forma dunha saída. Lo digo hasta por el bien del propio jugador, ¿eh? O sea, ya no pensando solo en el Celta, o sea, pensando en él. Y luego, por otra parte, hablando de las ventas, yo juraría,
si no, corregidme si me equivoco, que Marián este verano dijo que el Celta ya no necesitaba vender. Juraría que lo escuché, juraría que lo dijo. Sí, que vamos dic moitas dar, cousas creo que veces perdas... Sí, creo que vamos dar perdas duns 10 millóns de euros, porque o servicio cerrou a final de xuño, non? Entón, se queremos vender a Ilaix para o seguinte ano, teria que ser antes de xullo. Para min o problema é un pouco que decides, que o que dicía Fer, de que é mellor para el tamén, vai ser o terceiro centrocampista en rotación, se queda, en teoría. Cuidado con Murcio, etcétera, que rota Claudio, no sabes quién es el primero ya, con lo que rota Claudio. Claro, creo que estaba a pensar que conociendo a Claudio... igual que Javi Rodríguez, Marcos Alonso, Starfelt soían ser os defensas, creo que Feba Román pode que rote un pouco, pero os ves como a dupla titular. Despois nunca se sabe. Pero o tema é que vais a devaluar, se non xoga moito, xa pode facer moi ben Ilaix nos minutos que teña, porque tampouco é un xogador de cifras. Quero dicir, non destaca por iso, e se agora xa é difícil encontrarlle unha saída, polo que dicen xa cobra máis de 3 millóns limpos o que din, é o xogador que máis cobra no Celta, creo que para o ano cobraría ainda máis, e pode que se faga efecto bola de neve. Iso dá un pouco de espanto nos despachos, imagino. Entón, o mellor sería que se lle atopase unha saída agora, penso eu. E se ademais claro, porque ademais se non se lle atopa, Martín, haberá que utilizalo, non pode ser que non xogue, porque senón, como ti dis, se devalúa ainda. Claro. Pero eu creo que Claudio non é de botar ao spa a xente, como outros adestradores, porque se viu con xogadores que rematan contrato, Mingueza e tal, que non seguían xogando con normalidade. Iso é algo que me gusta de Claudio. E ademais, con 3 competicións, tes que darlle descanso. Ainda que non o que irás de titular, tes que darlle descanso. Se vas a ter a Román e a Aleix Feba xogando case todo, ao final necesitas tirar de alguén para que descansen minutos os dous titulares. Pero eu penso que parte do problema é a ficha de Ilaix. Ser o xogador, un dos xogadores que máis cobra. Claro, se vas a ter o xogador que máis cobra no banco sen xogar, ao final eu entendo que non sai a conta. Penso que parte da idea da saída de Ilaix pode ver tanto do propio xogador, pero tamén do Celta, pensar que hai que sacarlle rendemento a ese diñeiro invertido. Preocúpame o tema de Rueda, a posible saída de Rueda. A mí creo que ao final quedou un pouco en nada o intereso do Nottingham Forest, pero sería tamén unha perda importante. O que dicían que Rueda rechazou a oferta e aínda que cobraba máis do doble, é o que din. Se é así, gracias, non sei. Como isto pode cambiar de un día para outro. O da Premier League é unha cousa. Sí, claro. Bueno, o da Liga tamén. É difícil saber exactamente o que ocorre porque nós lemos os rumores, lemos cousas que aparecen por aí e non sabemos exactamente o que ocorre, pero dende logo que Rueda poda sair do equipo, pois esa sí é unha saída importante, tanto polos cartos como evidentemente pola incidencia no equipo tamén, non? Sí, pero digo que tanto lo de Rueda como lo de Moriba chocan con la idea que comentamos aquí a veces en el bar de que si tienes un proyecto, las patas claves del proyecto que no se te vayan al cabo de un año. Claro, entonces, claro. Si quieres mantener ese proyecto, entonces, claro, al final, hablaba antes Martín de esos menos 10 millones, es verdad que hay esa deuda, y luego, por otro lado, la presidenta dice que no hay tanta urgencia como el año pasado en vender. Entonces, al final, no sabes un poco con qué quedarte. Dice, no, es que todo el dinero lo vamos a poner en el campo. Bueno, pero entonces, a ver, Moriba es importante, no es importante, ¿dónde quieres sacar el dinero? ¿Podemos tirar con esos menos 10 millones adelante? No sé, hay demasiadas contradicciones que no... Eu creo que a clasificación europea axudou moito a consolidar, pero se non, porque tal como eran as contas do Celta, se non chegamos a clasificar a Europa League, non era unha venta, estaríamos falando de dúas, mínimo. Claro. Entón, bueno, eu creo que por ese sentido a gran tempada do ano pasado axudou moito a manter este equipo, pero ostras, é moi difícil, porque se Nottingham Forest ofrece doble de Javi Rueda, cláusula tal, non hai moito que facer. É a vontade do xogador se quere quedar ou non.
Claro, que ti podes facer unha planificación, pois se chega un equipo da Premier e pon sobre a mesa unha chea de millóns. Que hay que compartir en ese caso con el Madrid, me parece. Esto sí, mal negocio. Hai que lembrarse de que creo que cando se mercou iLikes foi grazas a que vendemos a Fer. E sería un pouco... Eu, en xeral, gustame bastante a xestión de Garcés como director de fútbol, pero é certo que é un pouco raro. Vendemos a Fer para adquirir, creo que a Jutgla e a iLikes, con vistas a vender a iLikes de novo. E ao final non o conseguimos vender a ninguén, está cobrando un pastón, non sei. A mí dame a sensación, Martín, que eu creo que será. Eu penso que sí tamén, Joaquín, porque iso de que este a cobrar un pastón, ese é o verdadeiro problema, non? Porque evidentemente é un xogador que se mantemos, vai aportar, é un xogador importante pro Celta. Estou de acordo co que dicía Celtoia, que se fica no Celta vai xogar, iso está claro, non? Pero claro, a cuestión é esa ficha que hai que liberar, non? Por moito que a presidenta pode dicir que xa non hai presa por vender e tal e cual, evidentemente hai xogadores que son caros dende o punto de vista dos cartos que hai que pagarlles, non caros porque despois non aporten, que esa é outra cuestión, pero porque os cartos son os que son, non? Entón, penso que un xogador do que leva moito tempo Celta, dende o comezo prácticamente da tempada pasada, falando de que ten que sair, que vai sair, que quere sair. Entón, eu penso que finalmente acabará saindo. Non sei que pasará con Rueda, evidentemente, pero dame a sensación de que é máis probable que se manteña a Rueda no Celta e que saia Lais Moriba, non? Entón, bueno, penso que o importante é que o Celta, cando chegue o remate do mercado, pois teña o equipo máis reforzado posible, tendo en conta que hai xogadores que teñen que estar e que se non están, pois haberá que suplir de algún xeito. Entón, non sempre é sinxelo agardar que os xogadores máis xoves, os canteirais, pois vayan necesariamente a facer o traballo que fan xogadores como Moriba. Non digo que non sexa posible, pero digo que hai que ter cuidado, porque evidentemente os xogadores canteirán son xogadores de presente, pero tamén de futuro, e hai que ter paciencia con eles, como sempre dicimos. Algo máis sobre o mercado que queredes comentar? Mira, está a comentar Celtoia o tema do porteiro, da chegada do novo porteiro. Sí. O porteiro turco viña do Manchester United, non? United. Non o teño moi localizado, non sei se xogaba, se disfrutou de minutos no United ou non. Non sei se vos tedes máis referencia. Era titular no Fenerbahce ou... Sí, eu queria decir que creo que a portería do... Sí? Non, que eu creo que a portería do United que foi bastante inestable desde que se marchou De Gea. Estivo Nana, estivo tal... Algún partido... Eu creo que vi algún partido de Vallendir co United, pero non é un porteiro que teña moi claro o nivel que ten, a verdade. Non sei, por suposto que sube o nivel do equipo, que era algo que moi comentado o ano pasado. Pois, que pasa se Rado manca? Pois agora temos un portero en principio de garantías. Fíjate que yo el otro día, antes del partido del Valencia, dije, a ver quién sale de portero. Tú fíjate lo poco que me fío de... Eu non tiña dúbidas. Bueno, yo no tenía... Sí. Yo conociendo a Claudio dije, a ver a quién pone de portero. Pero al final... bueno. Más, que es lo más sensato. Sí. Pensaba que no sé, que tenías medo de que alguén viñera por Rado. No, bueno, o que di aquí Celtoia é certo, non é a portería inestable no United, é todo o clube, porque realmente o Manchester United sí que está en unha situación complicada. Yo digo que si realmente ahora, bueno, con la llegada de Driouech, evidentemente se cumple un deseo de Claudio, hay dos deseos más de Claudio, un medio y un central. Si se cumplen esos dos, realmente el mercado es perfecto. A ver a quién acaba saliendo, ¿no? En todo caso, en una semana vamos a poner ya la nota de ese mercado, pero de momento los pasos son sólidos, concretos y apuntan a donde quiere Claudio. Entonces, de momento, me quito el sombrero con la gestión deportiva. Vamos a esperar a que acabe esta semana y
y ya vemos, pero bueno, se están dando todos los pasos que hay que dar. Es sobre todo, Fer, que máis ou menos está a ocorrer coa portería o que nos pedíamos, non? Un porteiro que poda ser de certas garantías, que poida ser... Tardó un año en venir, pero sí, por fin está. Pero que poida ser, en principio, superior en calidade a Villar para ser suplente ou, se ten ocasión, pois para disputarlle o posto a Radu, non? Entón, penso que desde ese punto de vista eu estou contento coa xestión da portería, sen dúbida. Y además va a hacer que, yo creo que hasta va a hacer que Radu mejore incluso más. O sea, yo estoy seguro. Sí, porque estoy seguro de que estábamos muy, no me sale la palabra, estábamos... Acomodado, sí, muy relajado. No tenía competencia. Está claro que o novo porteiro mínimo vai xogar a Copa do Rei. Por exemplo, ano pasado Villar xa non só por nivel, sobre todo por confianza, el nivel de confianza que tiña, e que lembrome que en 12 penaltis non aceptou golado ninguna vez. Caía como un saco de patatas. Por lo menos, nese aspecto, imos competir a Copa máis, estou seguro. Eu estou de acordo co que di Martín, pero case que soa como se estivese a falar dende ultratumba, non? Non sei que pasou que de súpeto escoitase como un pouco soa como lonxe, sí. Non sei que... Fala de Cervi agora, fala de Cervi. Fala de Cervi. Perdemos DJ, a ver, dice por ahí que Iván era como Cervi, pero por lo menos Cervi animaba las comparsas, las celebraciones. Iso é verdade. Sí. Daban de o micro nas celebracións e facía de speaker, sí. Estaba pensando, non crees que o centro de campo agora mesmo, se queda aí live, non tanto, pero se non, respecto á tempada pasada, marchou Damián, marchou Sotelo, marchou Beltrán, marchou Vecino, bueno, que non coincidiron, non, pero queda un pouquiño, non? Orfo o centro do campo, na miña opinión. Estamos pendientes de fichar a uno más, a ver qué pasa. Sí. Claro, que iso que dicía Fer de que había dúas peticións máis de Claudio, un para un medio e un central, eu penso que se pudiera ser de aquí a final de ano virían de perlas, porque eu se pensas nos centrais, vale, pinta que o trío de centrais do outro día, coa variable de que poida entrar Starfelt ou non, vai ser un pouco, porque xa vimos a tempada pasada que foi do que menos variou no esquema de Claudio. Pero, claro, xa vimos a tempada pasada que coa lesión de Starfelt quedou moi orfa a parte da defensa. Joel Lago, eu confío en que se vaya rodando, pero claro, no momento en que as lesións empecen a caer, pode quedar tamén un pouco tocada esa liña, e o centro do campo, coa marcha de todos os que nomeou Joaquín e agora coa posible saída de Moriba, tamén no momento no que Román ou Febas caian, e bueno, pensando en que non temos a Fer López, que a tempada pasada nalgúna ocasión tamén xogou no centro do campo. O centro do campo a min preocúpame aínda máis que a liña de centrais, así que sí que é un reforzo de cara á segunda volta e de cara a esas tres competicións. Non falamos do rapaz do Falle, non? Do rapaz que fichamos de Francia, que non sei de onde é, de Senegal, non sei. Penso que de Senegal, sí. Sí. Vamos a mirar antes por aquí. Sí, pois ben en calidade de cedido, creo, se non... Sí, creo que sí. Non estou equivocado, pero creo que, polo que escoitei, parece un xogador bastante prometedor. Eu non sei, porque ao principio pensei que era unha fichaxe para o Fortuna, pero te han fichado do primeiro equipo, entón. Y dorsal del primer equipo, el 4, ni máis ni menos. Sí, vale. Non estaba eu segura. Teñe razón, polo chat está dicindo... Escoitáseme mellor, sabe? Porque No. Por algunha razón estaba a escoitarse moi ben no comezo do programa, pero o principio perfecto. Un intre no que... Sí. Pausa de hidratación, Martín. Pausa de hidratación, exactamente. Cooling break.
Sí, bueno, o de Bajcetic non está ainda pechado, iso sí que é certo. Xa dicíamos antes que non íamos dar unha información que non fose certa, simplemente son rumores de que está máis perto de pecharse, pero ainda non está pinta, pechado sí, pero totalmente, non? Di de Quintans que se Bajcetic ben, se chega e non ten lesións co Fortuna, en decembro xa estaría a xogar co primeiro equipo. Claro, hai que pensar niso, que se non hai un reforzo no medio campo, se Ilaix non vai, evidentemente, se non hai reforzo, haberá que botar mando que hai no Fortuna con xogadores que poidan xogar tamén no primeiro equipo, non? Esa é unha opción. Non penso que sexa necesariamente a mellor, pero é a opción que estaría aí en riba da mesa, non? Senón, todo de poñer hai de onde tirar, digo que xa a tempada pasada xa tivemos algúns debuts de rapaces do Fortuna e hai xente que como Burcio, como Antañón, como Arcos, que poden botar unha man e eu penso que poden ser importantes nalgún momento da tempada. Senón, sempre podemos poñer a ver. Hola, probando. Agora sí, perfecto. Sí, moito mellor. Sí. Houve aí unha... A ver, fala un pouco. Riguroso directo, pois a mí... Sí. Pois sí, perfecto. Agora sí. Ten boa pinta, pero claro, non me gusta a operación porque parece que se subían a parra moito, non? Ca opción de compra. Ten pinta de que non vai seguir o ano que ven. Entón, iso me fastidia un pouco. Sí. Pasamos de temas, sabe? Que non me enteré. No, estaba falando de que queremos probar a Iván Villar de pivote. Centro campo. A ver, cosas máis raras en mirada, non? Bueno, que non sexa quen de facer Claudio, pois non se... A Claudio gusta ya polivalencia, non? Como ben sabemos, non? Teño que dicir que... Bueno, teño que disculparme porque cara ao remate da tempada pasada con volume de traballo na universidade, con cousas persoais tamén, pois non fun quen de continuar coas puntuacións, evidentemente, mea culpa, pero esta tempada volto con forza, así que voltamos ás puntuacións, prometo facer moito mellor traballo esta tempada que a pasada e teremos o remate da tempada, pois un gañador na porra e tamén un xogador como MVP desta tempada. Vai ser difícil realmente pois dar puntos neste primeiro partido, pero xa que estades preparados, pois podemos ir cos puntos deste Celta-Valencia, ou mellor dito, Valencia-Celta empate a 0. Alguén ten claro as puntuacións? Claro. Creo que Susi, sí, pois imos a Eu teño claro. Eu, pois, comezando de menos a máis, doulle un punto a Javi Rodríguez, 3 puntos a Febas e os 5 puntos para Marcos Alonso. Moi ben. Pois lembrade un punto pro terceiro, 3 pro segundo e 5 pro mellor xogador do partido. Yo igual que Susi, la verdad. Lo vi bastante parecido. Sí. Uno para Javi. Y además hay que recordar que Javi, yo creo que tuvo, no sé si fue la mejor o casi la mejor ocasión del partido. Es decir, obligó al portero de Valencia a hacer la mejor parada del partido. Con lo cual, ya había demostrado Javi Rodríguez el año pasado y en aquellas temporadas que también tiene gol, o sea, que es un defensa tan completo que hasta tiene gol, pero aquí ya desde la jornada 1 lo vuelve a demostrar, así que por eso un punto para Javi, más allá del trabajo defensivo que hace y de que está madurando a una velocidad muchísimo más rápido que, por ejemplo, Joel Lago, ¿no? Después, Febas, 3 puntos, lo que dije antes, ¿no? Realmente está a gusto, es un juego que a Claudio le permite pues romper líneas, le encaja perfectamente y encajó perfectamente, fue el fichaje más tempranero, con lo cual pues ahí lo tenemos todo. Tenemos un jugador a coste cero con rendimiento inmediato y que quiere estar aquí. ¿Qué más queremos, no? Es decir, al final pues tiene que salir a la fuerza, sale bien este fichaje, ¿no? Y lo demostró el otro día, ¿no?
Y Marcos Alonso, por lo que dije antes, no quiero repetirme demasiado, tiene un depósito que hay jugadores de 20 y poco años que no tienen, ¿no? Entonces, bueno, pues me parece tremendo el arranque de Marcos Alonso esta temporada en Valencia, que hasta también fue de los que más opciones tuvo de marcar, ¿no? Con ese disparo de la muerte que le puso, no sé si fue Yago Aspas o quién le dio ese pase, pero estuvo a punto de dejar el marcador a favor casi al final del partido, con lo cual Marcos Alonso 5 puntos. Quería retirarse. É curioso que dous dos destacados son centrais e foron clave neses posibles 3 puntos que puidemos levar en los que más cerca estuvieron, sin duda, sí. Sí, sin duda. ¿Quieres daros, Martín? Estaba pensando, pero sí, vou dalos. Creo que vale. Parecido a Susi, non sei se dar os 5 puntos, para mí non destacou ninguén sobremaneira, aparte de Marcos Alonso. Diría, si vou ir con... Sí, igual que Susi, un punto Javi Rodríguez, creo que 3 Febas, que gustoume bastante, e 5 Marcos Alonso. Espero que siga así. O que me preocupa de Marcos Alonso era o estado físico, porque o ano pasado xa tivo bastante baixada nese aspecto. Bueno, se comeza así, a ver se é capaz de mantelo. E, por certo, corto un momento a Joaquín, e que é verdade o que di en o chat, que Mateo Moreto di que a punto de asinar Javi Rueda polo Nottingham, creo. No. Bueno, estamos buscando lateral carrileiro no mercado, que o de Stefan, que parece ser que vai ser cesión. Que conserva porcentaxe de futura venda, pode ser. Que pesados son o Liverpool, macho. Bueno, polo de agora aínda é un rumor, non está concretado. A mí lo que más me duele es tener que compartir en la venta con el Real Madrid. Me duele más que se vaya Javi Rueda. Pois sí, a verdade é que sí. Fer, home, sería peor ter que compartila co Deportivo, non? Pero bueno, esa... Bueno, hai cousas peores sempre. Bueno, non sei, estou de acordo, Fer. Habería que debatir. Joaquín, puntos. Sí, pois eu rapidamente. Un punto para Febas, 3 para Marcos Alonso, 5 para Miguel Román por voltar así dunha lesión. Sen máis, sentimental, non nada máis. Sí, sentimental... Eu estou de acordo con que Marcos Alonso foi o mellor xogador do partido, como prácticamente, non todos vos, pero prácticamente todos dicides. Entendo tamén o que dis Joaquín de sentimental de Miguel Román, porque foi magnífico voltar a velo sobre o céspede. Pero bueno, eu vou centrarme na defensa, neste caso en particular, un punto para Joel, 3 para Javi Rodríguez e 5 para Marcos Alonso, que penso que fixe un moi bo partido. A ver se isto é un sinal do que está por diante esta tempada con este gran xogador que é Marcos Alonso. Continúan a comentar aquí no chat sobre Rueda e bueno, pois xa veremos como se desenvolve iso. Pero claro, lóxicamente, despois deste partido, o Celta tería que xogar o terceiro partido, pero non vai ser o caso, porque ten que xogar aínda a primeira xornada. É dicir, o Celta tería que xogar fronte ao Athletic Club de Bilbao, pero antes diso xogará contra o Osasuna na casa este xoves, di aquí a 1:30 nos Estados Unidos, é dicir, ás 8:30 en Vigo. Para comezar, a min pareceme realmente lamentable que non se permitise que ese partido se xogase en setembro, como os dous clubes tiñan máis ou menos pactado. Tería bastante máis sentido para non ter que xogar 3 partidos nunha semana, pero a Liga funciona como funciona e, bueno, pois se os clubes non son quen de plantarse e realmente facerlles fronte, pois terán que xogar cando decida Tebas ou cando decida quen teña que decidir. Entón, o Celta ten 2 partidos xoves e domingo. Bueno, en principio, semella que o rival máis complicado destes dous é o Osasuna, porque o Athletic Club está
nunha situación pois bastante baixa nestes intres. Falemos brevemente deses partidos, se vos parece. Que agardades desta volta do Celta, deste finalmente, despois dos problemas que houve no céspede, que agardades desa volta do Celta a Balaídos nesta tempada 26-27? Sei que, ademais, algúns de vos ides estar ali. No sé quién empieza. Pues Fernando, xa que... Dale, Fer. Pues, hombre, yo no sé si el Osasuna es más asequible que el Atleti, no me atrevo a decir eso. No, eu dicía ao contrario, precisamente. Penso que o Osasuna é máis difícil que o Athletic nestes intres. Non sei, Antón. Os equipos, non sei. Claro, pero es que tampoco, no sé, o sea, no sé si es más difícil, la verdad. Similar. La verdad es que tengo la incógnita de Ramis, ¿no? Que es el entrenador de los Osasuna. No sé qué estilo va a implantar. Osasuna históricamente es un equipo correoso, que realmente no te deja demasiado jugar, que son físicamente, normalmente te superan, que llegan al final del partido mejor que tú. Suele ser algo así parecido al Athletic, ¿no? Entonces ahí no veo demasiada diferencia en cuanto a estilo de juego del rival. Claro, la ventaja es que jugamos los dos en casa. Entonces, bueno, yo creo que a priori me sigue pareciendo más fácil ganar a Osasuna que al Athletic, pero claro, después de la primera jornada del Athletic en casa, pues evidentemente seguro, ¿no? También es verdad que estamos empezando. Los primeros resultados de la liga siempre son muy, digamos, dispares, ¿no? Hay resultados que luego no marcan tendencia en el resto de jornadas, ¿no? Entonces, bueno, yo creo que los resultados de agosto son engañosos y no marcan realmente lo que va a ser cada equipo. Entonces, bueno, dentro de esa incógnita, creo que nos vamos a enfrentar a dos equipos muy parecidos, que el Celta va a tener que, digamos, no sé si reinventarse o ver la manera de contra equipos que te corren mucho, que te presionan y que realmente físicamente puede que te superen, pues hasta qué punto somos capaces de reinventarnos o de que el estilo que propone Claudio valga para eso, ¿no? Hablaba alguien antes de la falta de velocidad del balón en Mestalla. Quizás sí, quizás la falta de velocidad en circulación es lo que hay que corregir contra esos equipos que bueno, que si eres capaz de moverlos, pues evidentemente van a llegar peor que tú al final, ¿no? Vamos a ver cómo llega el Celta y bueno, y si somos capaces de superar esa presión que yo preveo que va a haber. Sí, eso de que... No, dale, Martín. No, e a dicir o que dicía de Fer de que a estas alturas da tempada pode ser un pouco enganoso tamén mirar a táboa, claro, ves a ese Athletic Club colista a día de hoxe, pero cun partido só. É certo que quizáis non, despois desa derrota contra o Sevilla, pois non pinta un Athletic Club como ao que nos tiña acostumado, pero sí van a ser dous partidos, comezamos forte, porque sí que os partidos que veñen non van ser sinxelos, son gañables todos, por suposto, pero xogar na casa a priori debería ser algo positivo, pero sí, os Osasuna, pues mira, ven de facer o mesmo resultado que a nós na xornada anterior, xa sabemos que por experiencias anteriores non vai ser un partido doado, é un equipo que máis ou menos dan nosa parte da nosa zona da táboa e que ao final con Budimir arriba pois sempre crea moito perigo, así que bueno, ademais que imos ter poucos días de descanso entre o partido do xoves e o do domingo e iso ao final, bueno, estamos frescos aínda, mellor que pase isto agora que pase máis adiante na tempada, pero bueno, eu estou un pouco expectante, todavía están todos os equipos a rodarse, a sentarse. É cedo tamén para facer pronósticos, aínda que sei que faremos a porra antes de marchar, pero
pero sí, veremos. Precisamente por iso, Susi, eu dicía que non ten sentido que cando dous clubes están de acordo en xogar un partido en certo momento, Absolutamente. a Liga non ten que sair e dicir, pois non, ten que xogar cando eu digo, os dous clubes están de acordo, é mellor para os dous, non vexo razón ninguna neste caso e noutros para que a Liga se meta. Cando non perxudica a terceiros equipos, nin non, eu a verdade... Se facemos 6 puntos, ben cambiado está. Sí, claro, bueno, claro. por suposto. Se gañamos, mira, mándolle un xamón a Tebas, non pasa nada. Aí está. Pero sí, unha tontería tremenda de Tebas. Sí. A min pareceme que, bueno, o que dicíades, non se sabe que versión dos equipos vamos ter, aínda estamos, é que nin en setembro, estamos en agosto, estamos xogando a Liga en agosto, madre mía. O tema é que son rivais un pouco similares no sentido de que están acostumados a cousas un pouco máis grandes, están un pouco vidos a menos, os ambientes en ambas as ciudades están enrarecidos, o Osasuna case descende, o Atleti tamén vende unha tempada moi rara e decepcionante, van ter ganas de, sobre todo despois da tunda que lles meteu o Sevilla no marcador, de reivindicarse. Pero bueno, creo que neste momento de tempada toca vernos, sobre todo a nós mesmos, e se damos unha boa versión, mínimo vamos puntuar. Porque calidad de plantilla, para min temos unha boa plantilla, e se lle sacamos rédito, sobre todo, gustaríame ver minutos para os chavales, ia dicir do Fortuna, Hugo González xa ten fichado a, pero, por exemplo, de Hugo, non sei se Burcio ou Atañón terán minutos, pero, dende logo, hai rotar Claudio. Teño ganas de ver aos que non apareceron outro día. Xa nos acostumamos desde comezo de tempada a este ritmo de varios partidos por semana, o cal vai ser difícil, pero pode que se xa positivo a vez para acostumarnos ao ritmo de Europa League. E nada, son positivo con sacar 3 puntos contra Osasuna. Espero que se xa así. Se non, tampouco pasa nada. Lembrémonos de que deses 7 empates seguidos na tempada pasada e como rematamos. Hai momentos, este non é o momento máis importante da tempada, pero as sensacións hai que ir sumando xa. Sí, bueno, primeiro quería comentar o que decían no chat de Adama Traoré o Depor, un fichaxe de absoluto culto que eu pedí para o Celta fai moitos anos. Sí. Totalmente inabarcable para as contas do Celta, pero bueno, as contas do Abanca Riazor pois están desbordantes e poden ter un equipo que en 2019 sería top, pero bueno, veremos en 2026. Ya, tal cual. Por certo, Aubameyang, boa fichaxe, que está ben, pero bueno. Menudos goles meteu, que non foron de empurrada. Cuidado. Bueno, a mí é un xogador que me encanta, vaya. Creo que vai facelo ben, pero ainda así vexo unha temporada longa para o Depor. En fin, falando do Celta, que é importante, contra o Osasuna, pois a verdade é que tampouco vi unha gran novedade. Non sei que vin que ficharon un tal Dubasín. Eu gustoume o nome, o fichei no Comunio, pero non teño ni idea de como xoga. Gustoume o nome. Sí. E logo vi que venderon ao Víctor Muñoz ao Liverpool, que ese sí que era un xogador que me parecía moi interesante. Así que tampouco teño, pois un equipo máis ou menos do nivel do Celta, un pouquiño por debaixo, como indicou a Táboa o ano pasado. En principio é un partido que poderíamos gañar e ben e tal. E co Athletic eu teño moito respeto a ese plantel, porque sendo que empezaron mal, porque ao final foi todo por unha expulsión no minuto 15, o sea que é moi complicado competir con 10 durante 80 minutos. Sí que o vexo un equipo máis rocoso e con xogadores de máis nivel, non? Laporte, Unai Simón, Nico Williams, ainda que este mancado, sí que o vexo máis complicado, pero bueno, eu espero cousas moi boas do Celta. Creo que é un proxecto que este ano, son decir que os proxectos a nivel futbolístico son 3 anos, que a partir do terceiro ano xa sabes o que pode dar un equipo e tal. Creo que este ano vamos a alcanzar o verdadeiro potencial de Claudio Giraldez, do Celta de Claudio Giraldez, por suposto.
que son moi optimista coa tempada, pero temos que ser humildes e ter, pois eso, en conta de que este equipo que aínda que o ano pasado foi sexto, pois ten moito rapaz novo, moito xogador irregular e que pois, o mellor comezamos, como decía Martín, como ano pasado empatando 7 e tal, e rematamos moi ben, ou viceversa. Ou empezamos sendo a sensación da Liga, pois temos que ter humildade e saber que somos un bo equipo da Liga, que o noso objetivo ten que ser estar entre os 10 primeiros, porque temos plantel para iso e proxecto para iso, pero que non rivais como Osasuna ou Atleti, poden poñer as cousas difíciles. Así que eu espero que o Celta gañe polo menos un dos dous partidos e empate outro. O sea, 4 puntos de 6 sería unha boa forma de comezar a Liga na casa. Onde hai que firmar? Ya. Pues sí. Lo firmo xa, No chat. Sí, veña. Bueno, no chat precisamente están a dicir que o de Javi Rueda é prácticamente cerrado. Pois xa veremos como se desenvolve iso, pero semella que Javi Rueda vai viaxar cara ao Reino Unido para xogar no Nottingham Forest, que é un equipo, ademais, clásico e histórico da Premier League. Bueno, pois se vos parece, imos facer esas porras. Este ano, para facilitarme un pouco as cousas, pois simplemente resultado, se acerta a quiniela, un X de 2, un punto, e se acerta o resultado, pois 2 puntos máis, 3 en total. Moi generoso cos puntos este ano, Sí, bueno, é que o ano pasado tamén falábamos dos goleadores e tal, e iso facía máis complicada a miña computación. Así que, simplemente resultado, Osasuna primeiro e Athletic Club de Bilbao despois. Comezo eu, pois mira, vou dicir, vou xa está. Para comezar, Celta 2, Osasuna 1 e Celta 1, Athletic Club 1. Entón, 2-1 contra Osasuna, vitoria, empate a 1 contra o Athletic Club de Bilbao, 4 puntos e o Celta seguiría imbatido. Por certo que o Osasuna tamén é outro equipo que empatou a 0, non marcou goles e non lle marcaron goles tampouco no seu primeiro partido. Está que arde a Liga, uf. Moitos só marca o Barça. Cae a pólvora das más da xente aquí. Sí. Fer, dalle. Pues me robaste el resultado, Antón, entonces voy a poner Celta 3. No, puedes repetir, no hay problema. Ya, pero así hay más opciones de que alguien gane. Celta 3, Osasuna 1. Había puesto los goleadores, pero ya veo que le has quitado la opción, con lo cual ya no los simplemente digo. para facilitarme as cousas e que non ocorra o mesmo este ano que ocorreu o pasado. Pero bueno, aunque no lo apuntes, lo digo, porque así vale. Por lo menos es lo que yo espero. Hugo González se va a estrenar. Y Hugo Álvarez va a marcar otro. Y ahora, como tengo que poner un tercer gol, pues vamos a poner por ejemplo, a Febas, venga. Muy bien. Febas. Igual no marcó un gol de juvenil. Con Athletic, Fernando. Celta 3, Athletic 2. 3-2, bueno. Y goles de Aspas. Ya, Aspas, Juns y Pablo Durán. Muy bien. Perfecto, pues 3-1 e 3-2. Mira, pois eu vou con goles, aí estilo Fer. Eu digo Celta 2, Osasuna 0, portería 0 por segunda vez consecutiva. E Celta 2, Athletic Club 2. Empate con moitos goles. Entón estaríamos de acordo ti e máis eu que habería 4 puntos neses dous partidos. Moi ben. Partido tan seguido, non conto cos 6 puntos, pero conto con puntuar nos dous. Eu nisto vou ser... Martín? Sí, vou ser bastante binario nisto. Vou poñer un 0 e un 0. Gañamos e perdemos. Creo que binario, ¿no? Conste, creo que vamos ser un equipo moi difícil de bater, igual que o ano pasado. Tivemos moi poucas derrotas, pero algunha derrota tonta teremos ao largo da tempada. Vou intentar que sexa agora e non en abril. Entón, un 0 contra o Osasuna, 0-1 contra o Athletic Club. Non, un 0. Que gaña o Athletic. Os dous partidos... Contra Gafe. Vale. Un 0-1-0, moi ben. Vale, pois eu digo
A verdade é que tiña moitas ganas de soltar 2-0-0 así seguidos. Pero bueno, vou decir. Vou decir 1-1 contra o Osasuna e 2-1 contra o Athletic. É que non vexo Celta... E contra o Osasuna non escoitei eso. O contra o Osasuna 1-1. 1-1 contra o Osasuna e 2-1 contra o Atlético. Pero porque o gol de Budimir é que lle den o gol xa, porque va a marcar seguro. Sempre marca contra o Celta. Certo, sempre marca. Bueno, se é totalmente certo que Javi Rueda deixa o Celta, pregunta aquí Rubén Lombra para rematar, que vos parece a venta de Javi Rueda? Pois, a ver, penso que podemos quizáis deixar para analizar esa venta para o vindeiro programa simplemente porque nese caso estará xa segura ou non, aínda que parece que é case 100% seguro, pero podemos deixar pasar uns días para isto. Pero reaccións rápidas, se é certo que Javi Rueda deixa o Celta? É un mazazo para o Celta. Sí, a min doeme moito, terá que moverse ben. Imagino que a dirección deportiva xa ten nomes para reemplazo de fai tempo, espero, pero durísimo. Un tío que te aportaba moitísimo, que ten potencial para ser ainda mellor. Recordemos que era a primeira tempada na élite, ainda así foi o primeiro ou segundo maior asistente do Celta. Eu vexolle moitísimas condicións. Espero que fose clausulazo, porque menos de 20 millóns ou así, vamos a recibir a mitade, porque temos o 50%. Claro, e que aínda con todo e non levamos, que polo menos dis, bueno, levo a pasta, pero nin así. Nos temos a Javi e me dicen a Rueda. Sí, exactamente. Efectivamente. Fernando, resposta? Pues yo no voy a ser tan dramático y voy a esperar primero a ver quién es el sustituto, después a ver cuánto pagan realmente, y hablando del juego en sí y del fútbol sobre el terreno de juego, entiendo los datos que daba antes Martín, ¿no? Que es uno de los mejores asistentes, pero también hay cosas que veías en Javi Rueda que eran muy, muy mejorables, y hombre, yo entiendo que pudo dar muchas asistencias, pero hubo centros que realmente eran que no los daba ni un juvenil, ¿eh? O sea, Javi Rueda... Ahí discrepo, ¿eh? No, yo hablo de hechos. O sea, hay centros que Javi Rueda los mandó a Cuenca. O sea, que yo creo que si viene un lateral e iguala o mejora a Javi Rueda, nos olvidaremos pronto de este drama, ¿no? Entre comillas. No, o vaya, pero... Polo prezo, polo que se vai ir, parece moi difícil igualarlo. Oxalá, pero... Eu podo responder a Fer de paso tamén do chat, porque tenemos un ouvinte que escribiu moito a posible incorporación de Arnau Martínez cos cartos de Javi Rueda. Respondo os dous, sí, de Quintáns. Quero decir aos dous que son Javi Rueda, sendo un xogador, Arnau Martínez tamén moi bo, por suposto. Javi Rueda, o que era na Liga, era un avión. Era un xogador de un perfil moi diferente aos que tengo Celta. Físicamente, por velocidade, incombustible. Parece un xogador que era para esa posición de carregueiro de Giralde, brillou moito nesa posición pola súa enerxía, polo seu físico e pola súa velocidade. Deixa moi tocado o equipo, na miña opinión. É certo que teña, como todos os xogadores do Celta e do mundo en xeral, teña con cousas a mellorar, neste caso a toma de decisións, os centros e tal, pero que eu non vou ir de listo, pero que parece un xogador Premier estupendo, vamos. O sea, o Nottingham Forest, en lugar de... Bueno, creo que unha boa fichaxe para a Premier, doeme moito, pero que actualmente a Liga Española non pode competir en salarios por traspasos coa Premier. Así que, bueno, un paso máis na carreira de Javi Rueda, que fai 2 anos xogaba no Celta B, agora vai xogar a Premier, bueno, pues felicitar a Javi, pero eu quedome bastante tocado, a verdade, porque creo que vai ser unha baixa que vai empeorar o nivel do Celta. Pois bueno... Esperemos que lle vaya mellor que a Fer López.
Sí, bueno, Iso Fer López, máis. ademais agora está no Championship Fer López, parece que está a marcar goles mesmo, pero Sí, bueno, deu a victoria, sí. xa estaremos atentos ao desenvolvemento de todo isto, se se concreta ao 100%, na vindeira ocasión na que esteamos por aquí xuntos, pois comentaremos un pouco máis sobre isto. Dice el Toia, eu iría a por Mingueza. E bueno, pois está o chat moi activo sobre este tema, que é un tema importante da actualidade do Celta, que está a ocurrir agora mesmo. Por certo, un saúdo para Jorge Luis Bueno, que está de vacacións e que voltará a semana vindeira, sei que está a escoitar, así que unha aperta para él. Tamén Antonio García Teijeiro dixo que a semana vindeira, como o Celta xogou fora de casa, pois non vivo o partido, pero dixo que se non pasa nada raro, estará de volta a semana vindeira aquí no Bar Celeste. E debo tamén anunciar algo que non ten absolutamente nada que ver co Celta, pero que acabo de ler na prensa estadounidense. Unha das máis grandísimas cantantes de música country da historia dos Estados Unidos no século XX, Dolly Parton, ven de morrer os 80 anos. Ademais, nativa do estado de Tennessee, importante como actriz e como filántropa e todo tipo de cousas. Así que, bueno, é un día triste para a música e para a música country e pop en xeral por ese falecemento. E con iso, amigos, amigas, penso que o intre de rematar. Imos tentar que os programas non pasen dos 90 minutos porque teño que ir a facer cousas a partir de agora. Creo que Fer estará contento con iso. Bueno, isto é un short. É casi que un short, sí, é un short destes de... Para mí é un short. De YouTube. Así que nada, moitas grazas a todos e a todas no chat por estar aí. Moitas grazas por estar de volta tamén. O Bar Celeste seguirá a emitirse nesta novena tempada todas as semanas aquí por YouTube e despois estará tamén disponible noutras plataformas. Joaquín, moitas grazas. Tack så mycket por estar aí dende Suecia unha tempada máis. Unha aperta, xa falaremos o martes que ven, ¿no? Despois dos partidos, un final de mercado, igual que facer un especial, Sí. Final de mercado. É un sorteo da Europa League, tamén. No, ese día o mellor a miña muller vai ter que ir buscar a nena a escola, sí, pode ser. A semana que ven, creo que o facemos 2 programas ou lle quitan a custodia, entón, creo. Pero bueno, me aperta todo. Unha aperta, Joaquín, e tamén Martín, grazas por estar aí nesta ocasión, pois non de Madrid, senón de Galiza, onde realmente che gusta estar. A verdade é que sí, unha mágoa non vou poder ver o partido dos xoves, pero confío en que gañemos. Un placer estar aquí de novo. Creo que é a terceira tempada que comparto con Bosco. Moi contento. E nada, sí, a próxima versión do director, 3 ouriñas e media, polo menos. En IMAX, ¿no? En IMAX, como Nolan. En 5D, ¿no? Con estrellas engadidas. Creo que toca. Grazas, Susi, tamén por estar aí. Además, estiveches tamén Fer estivo, pero ti estiveches no partido do Celta Fortuna. Parece que vai ser unha tempada interesante tanto en primeira como en segunda división para todo o celtismo esta tempada. Grazas, Susi. Grazas a vos, encantada de estar este ratiño a comentar o Celta e a comentarlo con todos os ouvintes tamén. E vémonos o martes que ven, despois de toda a plancha que temos aquí esta semana. E bueno, Fernando, novena tempada, grazas por estar aí como sempre. Bueno, pois evidentemente hai 9 anos cando comezamos o bar, non pensábamos que preto dunha década despois estaríamos aquí aínda, pero aquí estamos e hai que seguir a animar e comentar o Celta. El 4 de septiembre se cumple el aniversario del Bar Celeste. Están todos los vídeos disponibles en YouTube. Y el que quiera ir a lo más antiguo puede verte a ti solo en una habitación hablando del inicio de este programa un 4 de septiembre de hace ya, pues eso, unos cuantos años, creo que fue en el 2017. Sí, por ahí, o 18, sí, está por ahí en YouTube, lo pueden ver.
Así que el 4 de septiembre, tartita, toca tarta. Un placer. Bueno, agora que toca para rematar é dar ese berro celeste, ademais hai que darlo ben forte porque hai 2 partidos que o Celta vai xogar importantes, Osasuna e Athletic Club de Bilbao. Grazas a todos e a todas, voltaremos a semana vindeira e, como sempre, o de sempre. ¡Hala! ¡Hala!